Sí. Vai, está por... Bueno, pois moi bons días, boas tardes a todas e a todos os presentes, aos que nos siguen desde a casa, e vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do 4 de febreiro de 2026. Temos unha orde do día, pois que en primeiro lugar hai que comezar ratificando se procede a urxencia da sesión. Quero disculpar a presencia da señora Pouso, que se atopa neste momento pois nunha cita médica. Polo tanto, se lles parece, vamos a pasar a votar a urxencia da sesión. Votos a favor da urxencia. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. E, polo tanto, vamos a pasar xa ao segundo punto, que é a aprobación, se procede, da ata da sesión ordinaria do pasado 26 de xaneiro. Se non ten ninguén nada que engadir, dámola aprobada por asentimento. E xa pasamos ao punto principal deste pleno, que é o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos pós-2026. Como ben saben, estamos a falar dese Plan Único da Deputación Provincial da Coruña, que no seu primeiro punto, pois se nos pide, non, esa participación no Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único da Deputación da Coruña, cuxas bases coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitan a aplicación da achega provincial, etcétera, etcétera. Neste caso, temos un total de 1.305.833,84 euros. Neste caso, temos, pois, unha parte que vai a financiamento de investimentos. Neste caso estamos a falar de 500.314,96 euros. Neste caso, logo paso a relatar, se lles parece, o que son as inversións que imos a incluir na proposta que fai a Alcaldía. Por outro lado, temos tamén unha parte que adicamos a gasto corrente. Estamos falando de 805.518 euros que se imputarán a cubrir os gastos do contrato de limpeza viaria. De aquí collemos, pois, o total da achega provincial do ano 2025 aplicada ao financiamento de gastos correntes e unha porcentaxe da achega provincial do ano 2026. Como ben saben, é necesario coller parte destos fondos para aplicarlle ao gasto corrente, pois para poder facer fronte, valga a redundancia, a todos esos gastos correntes que temos no día a día dos concellos e que veñen derivados, pois en moitos casos, de incrementos de contratos ou de gastos de persoal, que, como ben saben, pois nos últimos meses tivemos que dotar de orzamento para poder pagar ese incremento tamén do 4% que veu pois imposto da Administración Xeral do Estado, ou outros servicios que desde logo se facilitan desde o eido municipal. Polo tanto, a maiores desos 805.000 euros que van a gasto corrente, temos tamén na achega provincial do ano 2026 pois unhas obras que neste caso son obras que se elixiron pensando pois no equilibrio, na afección á veciñanza, tamén na participación cidadá, porque, como ben saben, puxemos en marcha pois esa enquisa como ferramenta de participación cidadá, tamén de transparencia, na que participaron pois unhas 300 persoas. Valoramos tamén o que é a zona de influencia e o maior interese público, é dicir, que poidan afectar pois ao máximo número de veciños posibles. Tratamos de que sexan obras todas elas, e creo que así conseguimos, que melloren e que amplíen os servicios municipais básicos. Estamos falando pois de abastecementos, de augas, saneamentos, pavimentacións, e ademais atendemos tamén peticións que son demandadas desde fai anos, en algúns casos, que teñen gran demanda e que teñen ademais unha forte incidencia na veciñanza. Como sempre, hai que dicir que a parte de todas estas, que neste caso son 5 obras as que van na achega provincial e 4 obras as que se meten no pos complementario, poderíamos meter
outras tantas, vamos, por cada parroquia, seguramente non 2 por cada parroquia, sino 3, 4, 5 e ata 6, non? Sempre todo é pois obxecto de mellora, pero pois cos cartos que temos e coa disposición orzamentaria que temos, hai que facer unha selección e atendendo pois a estes criterios, como digo, vai esa selección que vou a pasar a relatar. Na achega provincial do ano 2026 vai o que é a nova pista polideportiva no Colexio de Olveira, vai unha pista con unhas porterías laterales e unha canasta. Hai que decir que foi a obra máis demandada desa enquisa que se fixo ante a veciñanza. Estamos falando de 72.973 euros. Temos a pavimentación e a instalación de servicios no camiño do Carballal. É unha obra que tamén é moi necesaria na zona de Deán. Estaba xa pendente de fai moitos anos, era unha demanda reiterada. Aí vamos a actuar tamén co abastecemento, co saneamento e cas pluviales antes de levar a cabo o que é a pavimentación. Había un montón de veciños pois cos que se reuniu tamén pouco despois de chegar ao goberno o señor Reiriz, e que, polo tanto, pois había ese compromiso tamén con todos eles. Estamos falando dunha das obras que máis cuantía levan, que son 141.000 euros. Temos na Parroquia de Artes a instalación de rede de pluviales entre Outeiro e Viñanova, para que remita un problema existente de inundacións que teñen que ver, sobre todo, coa zona do Cruceiro. Ademais, os problemas de auga nesta temporada de chuvias persistentes estánse vendo pois todavía máis agravados, e creo que na Parroquia de Artes pois é unha das que máis está sufrindo todo este problema que temos de augas. Por lo tanto, creo que con esta acción que vai a 118.000 euros, pois veránse solucionados bastantes problemas nesta parroquia. Temos tamén unha demanda veciñal na propia parroquia, tamén unha das máis solicitadas a través da enquisa de participación cidadá, como é a renovación dese parque infantil na Rúa Torreiro, en Corrubedo, que está en riba da Casa do Mar. Son pois casi 100.000 euros os que se van a dedicar a poñer en marcha este parque infantil. É verdade que a parroquia de Corrubedo é unha parroquia na que pois hai moitísimos rapaces xogando. Cando visitamos ese parque vemos que hai pois moita afluencia e o parque pois xa necesita unha boa renovación. Polo tanto, aí vai esta proposta. E temos tamén a pavimentación, concretamente a pavimentación de 5 camiños na parroquia de Oleiros, en Meixe, Lixó e outros. É un tema que tamén vai a dar cobertura á mellora na calidade de vida de moitos veciños. Son peticións moi reiteradas, algunhas delas aquí no día a día do Concello, porque ademais son camiños todos eles que non teñen posibilidade de rebacheo, senón que necesitan pois un cambio integral de pavimento, e polo tanto é unha obra que vai a máis de 68, unha acción, neste caso, que vai a máis de 68.000 euros. Aquí sumamos pois en total 314.000 euros desta primeira parte da achega 2026, e o resto de parroquias pois van no que é a parte do pós-complementario 2026. Esta parte do pós-complementario oblíganos a un importe mínimo do 25% da achega provincial de 2026, que corresponde a 158.428 euros, e que, ademais, despois, coas baixas das obras, a Diputación pois irános informando de canto nos vai a poder chegar a dar. Polo tanto, neste pós-complementario, vámonos a un importe total, a unha suma parcial de 421.000 euros, e aquí pois metemos 4 intervencións, que son esa pavimentación e abastecemento en Pedriña e Lomba, en Palmeira. É o mesmo, igual, unha zona moi transitada na parroquia de Palmeira, a zona do entorno do colexio. Tamén inclúese na Pedriña un tramo de auga que non tiña, polo tanto, creo que é mellorar tamén os servicios antes de pasar a facer a pavimentación das rúas nese caso. Estamos falando en Palmeira dunha obra de 85.000 euros, casi. Castiñeiras, pavimentación e instalación de rede de pluviais na Rúa Mosqueiros. A Rúa Mosqueiros, teño que dicir que tamén foi unha das máis demandadas na enquisa cidadá, e ademais que sabemos que se atopa pois nun estado bastante cativo. Polo tanto, era unha obra recurrente, demandada, e antes de pavimentar pois se meten esas pluviales para seguir mellorando, como digo, pois o saneamento e creando esa rede de separativo
antes de actuar pois nas rúas que se propoñen. E, por último, inclúese pola parroquia esta de Castiñeiras, estamos a falar de 121.000 euros, e, por último, na parroquia de Aguiño temos a pavimentación e renovación de servicios na rúa Serriño. É unha rúa que tamén estamos a falar de estradas que están ao carón do colexio e, polo tanto, son estradas de gran tránsito, é unha calle que vai a pasar a ter plataforma única, polo tanto, tamén se vai a mellorar o que é a accesibilidade para toda a veciñanza, ten necesidade no asfalto, como non, e ademais pois se vai a renovar o saneamento, que era de formigón, e métese tamén unha liña de pluviais que era inexistente. E quedoume atrás, perdón, esta de Aguiño son 114.000, a de Mosqueiros 101.000 e a que son 121.000 é a que me queda que é a reforma da Casa de Cultura en Carreira. A Casa de Cultura Antigua de Carreira, como ben saben, tamén é un local social que ten pois moitísima afluencia, na que se dan moitos cursos por parte de tecido asociativo, por parte tamén de actividades municipais, e que, polo tanto, precisa tamén dunha renovación. E aquí inclúese pois o que é esa actuación na fachada dun envolvente de cambios de carpintería e tamén se lle dá accesibilidade e se melloran notablemente, que creo que ten moita falta este inmoble do que son os aseos para as persoas usuarias. Aí sí que temos esos 121.000 euros e, polo tanto, pois estas son as obras as que presenta pois a alcaldía. A partir de aquí, grupos que desexen intervir, pasamos a palabra. Señora Redondo, ten a palabra vostede. Bueno, boas tardes a todos e a todas, xa se poden dicir tardes casi. Desde a miña responsabilidade política como concelleira quero manifestar que estou de acordo coa execución das obras que hoxe se traen a este pleno. Son consciente de que existen outras actuacións que poderían considerarse igualmente necesarias ou mesmo máis prioritarias que o saneamento en Cudieiros en Palmeira, pero que neste momento non están incluídas. Con todo isto, tamén considero importante sinalar que destas obras moitas estaban contempladas anteriormente. Por ese motivo non teño nada a cosetar ao respecto da súa execución, xa que responden ás necesidades reais do noso concello, que é importante. Para min, todo o que sexa mellorar para a veciñanza de Ribeira debe estar por enriba de calquer debate partidista. O verdadeiramente importante é o benestar da cidadanía e considero que moitas destas obras vai axudar a que Ribeira continúe e avance medrando. Seguirei defendendo que hai outras actuacións pendentes, pero que tamén merecen a súa atención e que deberían incorporarse futuros proxectos, xa que neste non puido ser posible, porque o noso municipio ten aínda moitas necesidades por cubrir. De todo isto somos todos conscientes. Desde a oposición responsable e constructiva apoio as obras coa vontade de que este pleno sirva para sumar e para mellorar a calidade de vida da veciñanza de Ribeira e así poder seguir construindo unha Ribeira con máis oportunidades e o mellor futuro para todos. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Redondo. Señor Furones, ten a palabra. Buenas tardes a todos y a todas. Evidentemente, todas estas obras, nadie pone en duda su necesidad. Otra cosa es que podríamos hablar de actuaciones que probablemente deberían ser prioritarias, como restar, bueno, pues por ejemplo, la pavimentación de Rodrigo Bautista, que está en el medio del pueblo y que ahora mismo es una de las vías de tránsito más general. Estoy de acuerdo en toda la pavimentación y todos los que sea calmar el tráfico en el entorno de los colegios, pero sobre todo el Colegio de Palmeira, más que necesitar un pavimentado, lo que necesita es la prolongación de las aceras hasta la zona de Chimpín, porque muchos de los allí residentes al final se ven obligados a tener que mover el coche hasta el colegio simplemente porque los niños no pueden ir solos por la calle por el riesgo del tráfico. Por supuesto, en otros sitios yo sugeriría muchísimas otras más medidas para el calmado de tráfico en la avenida La Coruña, la reparación de los vestuarios de la Feiteira, otras obras que ya se mencionaron en otras ocasiones por parte del partido actualmente en el gobierno, la reubicación del semáforo de Cordeiro, pero por supuesto no nos vamos a poner a ella en ningún momento. Espero que sea de utilidad para todos y sí, espero ver reflejada en futuras ocasiones pues algunas de las cosas que acabo de sugerir. Muchísimas gracias a todos. Moitas gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor Cabeza. Bueno, en primeiro lugar, decir que a proposta de obras sempre é positiva. Calquer tipo de proposta que se nos faga de inversión de cara aos veciños nos parece positiva e vamos a apoiala.
Ahora ben, nos parece tamén un exercicio de coherencia que parece que falta por parte do goberno, xa que, bueno, fan todo o contrario do que antes nos decían que facíamos mal. En primeiro lugar, o gasto corrente respecto ao ano pasado aumenta, o gasto en inversión en obras descende, pero non só eso, sino que, bueno, se nos vamos a gastos concretos, por exemplo, parte do seu executivo dicía anteriormente que o gasto do POS debería dedicarse a algo que estou de acordo, debería dedicarse ás parroquias, por exemplo, a Guiño, que baixa dos 169.000 do ano pasado aos 114.000. É un descenso dun 32,5%. E, por exemplo, Ribeira, ao centro, pasa de 83.000 euros o ano pasado a 141.000 este ano, é dicir, máis de 58.000 euros, é dicir, un aumento de casi un 70%. É dicir, estamos centralizando a inversión en vez de levála ás parroquias. Oleiros, por exemplo, tamén baixa casi un 20%, de 84.000 euros a 68.000, e ademais dividido en varias pistas que algunha delas despois, cando entre en concreto en cada unha das obras, bueno, non está hoxe a concelleira de obras, imagino que o alcalde se poderá responder. Hai unha que descoñezo, que é unha pista que está totalmente a monte, de terra, e polas fotos que se nos pasou no informe, que se outra, algúns informes se nos pasaron, outros acabaron chegando onte á tarde, como quen di, é difícil mirar ben a documentación se non se nos dá. Ben, vou empezar por orden de inversión. En primeiro lugar, por eso mesmo digo, Ribeira, que é onde máis se inviste dentro de todas as obras que se presentan. Se presenta a pavimentación, o servicio no Camiño do Carballal. Ben, estamos totalmente de acordo, o único que engadiríamos de ser viable era que se puxeran aceras, pois é unha zona na que hai aceras por todos os lados. Esa estrada, ainda que é bastante nova, non se proxecta dentro do proxecto o de ter beirarrúas. En Carreira, a reforma da Casa da Cultura, que posto así parece unha reforma xeral, pero, bueno, realmente o que se vai a facer é poñer mellora da eficiencia energética, colocando aislante pola parte da fachada, se vai a mellorar a accesibilidade na entrada e nos lavabos, a sustituir as luces e a poñer un recuperador de calor. Esa é toda a acción que se vai levar a cabo, que nos parece correcta, pero, bueno, poderíamos leválo un pouco máis, poderíase pintar, se podería insonorizar un pouco mellor o en salón, porque, bueno, xa eran peticións que nos facían os veciños no seu momento, por lo tanto, deixámolas aí de cara a que, se o goberno ten a ben aumentar un pouco a inversión, esta remodelación que se leve a cabo en condicións. Artes, 118.000 euros, instalación de pluviales. Ben, estamos totalmente de acordo, é unha zona na que se inunda. Hoxe estuve ali revisando un pouco a zona. Sí que se fala de, bueno, poñer asfalto, a zona previa da adoquín de pedra. Entendemos que se podería intentar buscar unha consolidación estética para toda a zona, levando a cabo un pouco, e sí que finalizan un pouco máis abaixo do que é o Museo do Gravado. Solicitaríamos que se finalizase, se é viable, ao final do camiño, porque é impracticable. O sea, pensei que tiña que chamar unha grúa para poder salir dali hoxe. Por outra parte, que estou facendo peticións, creo que os veciños de Artes xa acabaron o Nadal, entonces que se retiren as luces da igrexa de Artes, de Carreira, de Oleiros, Rubedo e demais. Sigo. En Aguiño se propón unha plataforma única de formigón, estamos de acordo, pero se vai a facer unha humanización dunha zona, poderíase incluir bancos, poderíase incluir papeleiras, poderíase facer unha obra de humanización completa, non simplemente botar formigón no chan. Castiñeiras, o mismo. Aceras, beirarrúas, parece que non se teñen en conta a hora de facer as propostas para o POS. Existe nunha zona mínima dentro dunha urbanización que hai ali, pero o resto non teñen ningún tipo de beirarrúa. Por lo tanto, entendemos que sería aconsejable intentar levar a cabo esta actuación. Si ben hai algunha zona na que
non é, porque xa casi como que en día estaríamos poñendo aceras no medio do monte, a parte, sobre todo, a da praia, cerca do paseo, entendemos que se podería ir humanizando pouco a pouco, indo facendo ese tipo de inversións, xa que ademais acabamos de facer ali unha inversión por parte do POS bastante potente, e ir pouco a pouco traballando na mellora da zona. Co Rubedo, a renovación do parque infantil nos parece necesaria, idónea, mas sí que é certo que os veciños a viñan reclamando. Solo dúas cousas respecto a esta obra que nos gustaría que se tiveran en conta, xa non do parque, porque o parque realmente é unha modificación dun parque, sino do mirador. O mirador no proxecto ponse que se vai a facer un acceso ao mirador cun pavimento continuo, pero non se especifica nin os anchos nin a inclinación do pavimento, polo tanto que solicitaríamos que o acceso fose universal e que se tivese en conta a xente que vai en cadeira de rodas, xa que van a subir hasta ali a ver as vistas e poder disfrutar do entorno, que se poda facer por parte de todos os veciños e de todos os turistas. Así como tamén a parte do mirador nos gustaría que se tivera un pouco máis en conta a seguridade, xa que agora mesmo, xa que se vai a facer ali un parque infantil, e xa hai un parque infantil, é bastante perigoso de cara a un rapaz de unha certa edad que poda chegar a caer desde ali arriba. Sigo, Palmeira, o mismo, o que se acaba de decir, máis a parte de atrás do colexio, eu estudiei ali fai máis de 30 anos, está exactamente igual, o sea, poñer unhas beiras rúas ou facer unha plataforma única para que os rapaces podan chegar, o mismo, incluso facer unha continuación, se fose viable, hasta o que é a Estrada Xeral, xa que se está facendo esa actuación por parte da Xunta, que ten ali paralizado ahora mismo Palmeira, pois intentar facer todo así, bueno, tamén xa que se poñen luces na porta da sociedade, que se asfalte tamén toda aquela zona. Nos queda Olveira, que hai un cambio respecto á petición que facían anteriormente. Antes solicitaban a pista deportiva para cerca do que é a zona da igrexa, ahora piden para dentro do colexio. Isto nos parece que é taparlle un pouco a quen ten que facer a inversión, que é a Xunta de Galicia, porque non é que se vai a facer un mantemento dentro do que é a pista deportiva, sino que a pista deportiva que hai vaise a derruir, e no mesmo sitio, noutro sitio vaise facer outros, é dicir, se vai facer un investimento dentro de un colexio de máis de 73.000 euros, o cual, bueno, nos parece que é unha obriga da Xunta, non do propio Concello. Ademais, bueno, cabe decir que se vai a poñer unha canasta dentro da pista que se propón. Bueno, nos gustaría que houvese dúas para poder xogar un partido de forma correcta. Ademais, dudo, porque leín o proxecto, creo que non se pon canastas, sino que simplemente hai porterías, pero, bueno, deixo aí. Digo, como dixo que se poñía unha canasta, se pon unha, que se poñan dúas. De acordo. Bueno, se a máis demandada, tamén nos gustaría que se nos deixara poder ollar as demandas veciñais. Como digo, unha obra de 40 metros por 20 metros de botar unha solera que se espera que se tarde 2 meses e se vai a gastar 73.000 euros. Nos parece excesivo e ademais nos parece que quen tiña que facelo é a Xunta, non o propio Concello, e ademais con cartos do POS que están igual mellor destinados a darlle aos veciños outro tipo de servicios. E por último nos queda Oleiros, no que hai como por completar unha mezcla de todo un pouco, no que se poñen 5 camiños que todos requiren, fan falta esa inversión, pero bueno, se facemos unha media, nos sale unha inversión media de 13.600 euros dentro de cada camiño. Si me gustaría que se me explicase o camiño este de Xenxides, que é totalmente de terra e polas fotos do proxecto, sale como un portalón, non sei se finaliza aí, vai a dar unha casa, ou por que se escolleu ese camiño, que xa digo, ahora mismo está totalmente a monte, e non entendemos por que ese e non algunha das outras pistas que hai por Oleiros bastantes, que non se encontran en condicións e que están bacheadas e parcheadas e se podría facer unha actuación correcta. Pero, bueno, todas as obras que se fan ou que se propoñen nos parecen ben, nos parece que todo o que se propoña aos veciños é bo para os veciños de Ribeira e vamos a apoiálo, simplemente intentar desde a parte constructiva sumar. Esperamos que estas achegas que facemos se teñan en conta. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Señor Mariño, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señor Puerta, antes de nada, hace usted mención a unas diferencias con algunas parroquias respecto al año pasado.
no entre usted en ese debate mezquino de que si una parroquia lleva menos o no, porque este es un gobierno solidario. Ya sé que usted está acostumbrado que su partido gobierna de forma insolidaria en España, pero aquí no hay presiones entre los concejales y entre sus parroquias. Dicho esto, una vez desglosada la propuesta que tenemos a pleno por la señora alcaldesa, decir que tenemos este pleno el importe total de la aportación de la Diputación al Plan Único 2026, que asciende a 1.700.000 y pico euros. Para los que nos escuchen y se sitúen, tenemos la posibilidad de dar dos destinos a este dinero, a este capital, a financiar gasto corriente o a financiar inversión. Este equipo de gobierno, y le recuerdo también al señor Barral, al señor Pérez, que esto es una propuesta del gobierno y en concreto de la alcaldesa, y usted ya no gobierna. A ver si se mentaliza usted, porque parece que se despista. Es función del gobierno traer esta propuesta a pleno. Pues este gobierno, en uso de sus facultades, ha decidido destinar 922.000 euros a inversión que va distribuida por todas las parroquias, como ha indicado la señora alcaldesa. Y le recuerdo, señor Puerta, que Ribeira también está incluido. En esta propuesta cabe destacar también que llevamos una obra demandada en Deán por la parroquia de Ribeira y que Ribeira Núcleo también recibirá otras inversiones por otras vías de financiación. Le quiero recordar, señor Puerta, por si usted padece algún tipo de amnesia, le quiero recordar que está el Parque del Centenario, pavimentación Rodríguez Bautista, le recuerdo al señor Furones, que está incluida ya, para hacer actuación también en Carolinas, pendiente al Fernández Bermúdez y una accesibilidad al concello. Dicho esto, también tenemos el resto del importe que asciende a 805.518, que se dedicará a financiar gasto corriente, en concreto, como ha dicho la señora alcaldesa, a costes de limpieza viaria. Y dicho esto, con este importe, señores del BNG, señor Pérez, usted siendo alcalde, usted sí, ha destinado a gasto corriente el año pasado, si no le falla a usted la memoria, 1.186.000 euros. Este año este gobierno, con la señora alcaldesa al mando, lo destinado a gasto corriente es 805.000 euros. Esto va por usted también, señor Puerta, que hizo malos cálculos antes. Por lo tanto, sean más cautos al hablar. En Román Paladino va menos a gasto corriente con este gobierno que con usted, señor Puerta. Haga números. Usted se le llena la boca en sus declaraciones también, señor Pérez, pidiendo que se destinase íntegramente los 1,7 millones a inversión. ¿Usted sabe lo que dice o también, repito, tiene amnesia de su etapa como alcalde? Céntrese y responda aquí en este pleno qué hizo usted el año pasado. Mirándome a los ojos, le podría decir si usted dedicó el año pasado toda inversión. ¿Verdad que no? Le recuerdo que no lo hizo. ¿Y no lo hizo por qué? Porque no era viable, pues había que financiar gasto corriente, señor Pérez. Entonces, sea serio y no nos pida ahora lo que usted no hizo. Está muy bien de cara a la propaganda, pero aquí estamos en el pleno y los números cantan. Y le recuerdo otra vez que la señora alcaldesa destina, y usted no hizo lo mismo, menos a gasto corriente que usted. O sea que espabile. Señores del Gobierno, señores de la oposición, escuchen, nosotros aquí lo que tenemos en cuenta son, lógicamente, esas encuestas, pero también tenemos en cuenta los criterios técnicos, presupuestos y viabilidad, algo que ustedes parecen obviar. Las encuestas también orientan, como he dicho. Ustedes están cerrados a cualquier tema que no sea su hoja de ruta, pero los vecinos que nos escuchan saben que no todas las propuestas pueden ejecutarse y eso no significa nunca ignorarlas. En cuanto al presupuesto, ustedes son muy ladinos y simplifican hablando de más gasto corriente y menos inversión, cuando la realidad no es así, tal como lo quieren vender ustedes. El destino que se hace en muchas ocasiones a gasto corriente son gastos imprescindibles. Ahí están servicios básicos, garantizar funcionamiento del concello y preparar futuras inversiones en muchas ocasiones. Ustedes ya sabemos que lo suyo es gastar sin control. De ahí las desfeitas de usted, señor Pérez, señor concejal del Partido Socialista, señor Puerta, típico de las políticas socialistas, de gasto sin control, el peor concejal de festejos que tuvo la historia de Ribeira. Desde el Gobierno, desde el Partido Avanza Independiente, le vamos a decir aún más inversiones. Las inversiones que tenemos en este punto en obras se equilibra y alcanzamos más de la mitad del total, desmontando esa novela catastrofista que les encantan a ustedes cuando no gobiernan. El hasta ahora concejal también del Partido Socialista hace críticas estos días sin fundamento que también causan gracia.
El señor Puerta aplíquese más y céntrese en su labor de concejal y en mirar por su partido casi inexistente en Ribeira. Y nos habla usted sobre la entrega también de la documentación, etcétera, etcétera. Este gobierno, le recuerdo que ha actuado conforme a los plazos legales y les ha facilitado toda la información disponible en tiempo y forma en cada momento. Otra cosa es que algunos de ustedes están a velas vir. Señores, algunas propuestas, ustedes lo saben, estaban en fases iniciales y, como es habitual, la información se va completando a medida que avanzan los proyectos. Ustedes hablan de ocultación. Esos términos de ocultación, de que hablan que faltan datos por informar, solo generan desconfianza y lo que buscan ustedes es crear esa desconfianza y ese ajetreo en las calles. Debe ser su modus operandi. En definitiva, este gobierno actúa con responsabilidad, combinando, como he dicho, la participación de vecinos, técnicos y presupuesto. Ya sé que el término presupuesto para usted es un vocablo inexistente. Ahora vamos también a su marketing político para ir acabando. En ese recorrido que hacen ustedes por las parroquias, dejan claro una vez más que desconocían la realidad de... Usted no recorre las parroquias, me refiero al señor Pedro Barral. La realidad de Ribeira y lo que necesitaba en cada parroquia. Si es así, y se están enterando ahora de lo que requieren las parroquias, después de haber gobernado un tiempo, ustedes están bienvenidos a la oposición porque ahora se enteran de más cosas. Escuchar a los vecinos, o lo que ustedes nombran veciñanza, reunirse con ellas, no es un mérito, digamos, extraordinario. Es una obligación básica de cualquier gobierno y es lo que está haciendo en este momento este gobierno. Ustedes omiten que las actuaciones que trae este gobierno a pleno responden a carencias. Y son carencias necesarias con estos presupuestos. Saneamiento, aguas, pavimentos, en Román Paladino, infraestructuras básicas y actuaciones necesarias que se arrastraban en esos lugares y que se traen hoy a pleno. En definitiva, señores de la oposición, espero, como no podía ser de otra manera, que apoyen este punto que traemos hoy a pleno y dejen de construir un relato en el espacio exterior, convirtiendo lo ordinario en propaganda para ustedes. Y no presuman tanto de la inversión que hicieron en su etapa de gobierno, en este momento me refiero al anterior alcalde, porque ustedes hacían inversiones gracias al partido Barbanza Independiente. De lo contrario, ustedes me van a perdonar la expresión, no cheiraban la silla del gobierno, ni nunca hubieran llegado al gobierno. Nada más, muchas gracias. Señor Mariño, señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Ben, pois hoxe debatemos neste pleno o destino de 1,7 millóns de euros procedentes da Diputación da Coruña, unha administración gobernada polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, que reparte con criterios obxectivos, transparentes, pois ese destino dos recursos que ten a institución provincial e que contrasta bastante co que fai outra administración como é a Xunta, non? Que destina máis fondos para aqueles concellos que son da mesma cor política fronte a outros. A proposta que hoxe estamos debatendo no pleno pois divídese en dous grandes bloques. Por unha banda, o gasto corrente, que chega ao 47%, con 805.000 euros, e tamén o restante, que son 922.000 euros, que son para investimentos reais nas parroquias, escollendo unha actuación por cada parroquia. E dende o BNG queremos deixar claro, é patente, que sempre estivemos a favor de calquera investimento que se faga nas parroquias, por ser necesario e tamén por ser moi ben recibido por parte da veciñanza das parroquias. Eu creo que Ribeira necesita seguir apostando por levar eses servizos básicos, mellorar as infraestructuras e os equipamentos públicos dirixidos á veciñanza de Ribeira, nomeadamente aquela que vive no rural, porque teñen que ter os mesmos servizos independentemente de onde vivan. Pero vayamos a analizar un pouquiño máis a proposta. Se nos paramos a ver esta proposta, confirmaremos algo que é evidente, que esa política en que impulsou o BNG durante a súa etapa no goberno municipal era a correcta, a pesar de todas as críticas que temos sufrido por parte do Partido Popular. E hoxe vemos como priorizar as pavimentacións, os saneamentos, as dotacións de auga potable ou coidar dos equipamentos públicos, nomeadamente os parques infantís, era a política correcta, avalada pola veciñanza de Ribeira. E non só pola veciñanza que non o transmite nas reunións que facemos, senón tamén ao longo de cada semana, cando vamos pola rúa, tamén nos din que esa política era correcta. Pero, ademais, dínolo outra cousa, a vía dos feitos. Toda esa política que estábamos facendo de priorizar
as parroquias con infraestructuras básicas vese reflectida na proposta que hoxe vamos a aprobar. As pavimentacións, as dotacións de auga potables ou os servizos básicos nas parroquias son a maioría das propostas que se traen hoxe aquí. O que non é tan positivo, e teño que dicilo así, é como se chegou ata aquí. E vayamos por partes. Dende o BNG presentamos unhas 17 propostas, evidentemente, por rexistro, con cada parroquia e as súas propostas por parte do Bloque Nacionalista Galego. Esas propostas xurdiron dos debates que estamos facendo polas parroquias, en base ao diálogo e tamén en base ás peticións que nos facían directamente veciños de zonas concretas de cada parroquia. E de pouco serve ter formularios que se habilitan na páxina web se despois non vamos facer caso das cousas que se fan. E ademais, bueno, temos que ter un acto de fe porque a oposición non temos acceso a esas propostas que se lle fixeron ao goberno de Ribeira. Pero ademais, teño que lamentar que o goberno non fose capaz de reunirse coas veciñas e veciños das 9 parroquias antes de traer esta proposta a pleno. E a pesar de que sabían, dende o día 2 de decembro, que esta proposta tiña que aprobarse antes deste venres. E, por tanto, vemos que este goberno actúa á presa, sen escoitar sequera aos veciños e veciñas de todas as parroquias do municipio, e iso contrasta co que se facía anteriormente, que se visitaba as parroquias, escoitábase aos veciños e veciñas e despois decidíanse os investimentos a realizar. E como saben, as propostas que hoxe se van a aprobar, moitas delas son saneamentos, pavimentacións e augas potables, como estamos defendendo dende o BNG dende hai moitos anos, pois algunhas delas coinciden directamente coas propostas que defendemos dende hai tempo. Algunhas delas, non, como a renovación do Parque Infantil de Currubedo, unha proposta que xa nos trasladaban o ano pasado a súa necesidade e que por falta de fondos pois non se puido realizar. Saudamos positivamente que a veciñanza de Currubedo lles trasladase esa necesidade e que se teña tamén en conta. E, ademais, teño que dicir que esa proposta continúa na liña do parque no plan de parques infantís que impulsou o BNG e que conseguiu inmobilizar 700.000 euros para a renovación desas infraestructuras pensadas para a rapazada. Ou, que dicir da Casa da Cultura de Carreira, evidentemente é unha obra necesaria e agora que xa está posto en marcha o centro social despois de longos 13 anos, pois agora pódese facer esa renovación da Casa da Cultura, que non pode quedar só no exterior e ten que trasladarse tamén ao seu interior. E votamos, e todo isto parecenos correcto, pero tamén votamos en falta algunha outra actuación que volve quedar fora debido ao gasto corrente que aquí se eleva. Seguimos sen ver unha aposta decidida por estender o saneamento ou a dotación de auga potable nalgúnas parroquias. E concretamente refírome, por exemplo, na parroquia de Palmeira, como se podería continuar con esa fase da Rúa da Agriña ou ca primeira fase do abastecemento e renovación de servizos en Cudieiros, ou, por exemplo, na parroquia do Leiros, unha das que menos saneamentos ou auga potable teñen. É dicir, onde hai máis vivendas que carecen destes servizos básicos. E, por tanto, pois, poderíase chegar a máis investimentos nesas parroquias, ou, por exemplo, tamén botamos en falta a pavimentacións de estradas tan principais como é a Rúa da Barreira ou a Avenida de Ferrol, que se está caendo a cachos debido a décadas de falta de mantemento debido a que o Partido Popular decidía pois gastar os cartos en grandes obras. E temos que lembrar, non, os casos do Auditorio, a Casa da Xuventude, ou a estación de autobuses, como incrementaron o seu prezo exponencialmente, tendo que derivar máis gastos aí. E hai outro aspecto que dende o BNG non queremos nin podemos obviar, como é a mala planificación que facía no seu día o Partido Popular. Aquí están recollendo unha obra como é a pavimentación e a renovación de servizos da Rúa do Carballal, 140.000 euros, a unha estrada que se pavimentou hai 5 ou 6 anos. E agora temos que gastar 140.000 euros máis porque, no seu día, o Partido Popular non contemplou a dotación de servizos básicos nesa estrada. Por tanto, vemos unha mala planificación. Pero tamén queremos recriminar que o goberno do Partido Popular no Concello de Ribeira lle estea quitando as castañas do lume
á Consellería de Educación. Entendemos e é necesario unha mellora do Colexio Público de Olveira, e así o facíamos nós cando presentamos emendas á totalidade dos orzamentos da Xunta para o ano 2026. Pois o Partido Popular votou en contra dunha proposta do Bloque Nacionalista Galego para facer unha mellora do Colexio Público de Olveira, a renovación da envolvente enerxética, a mellora do propio colexio, e, por tanto, agora estamos vendo que ese voto en contra do Partido Popular no Parlamento Galego está provocando que teñamos que detraer 70.000 euros que podrían ir en inversión a pavimentacións na parroquia de Olveira ou a servizos públicos básicos. Vemos que consecuencias trae esa negativa do Partido Popular de mellorar o ensino público e, nomeadamente, de atender propostas que van en positivo para o noso Concello. E, dende logo, vemos a ese goberno do Partido Popular pregado ao que lle din dende arriba no canto de defender a veciñanza deste Concello. E non só se ve neste caso, tamén poderíamos poñer outros moitos, como é a loita pola sanidade pública. Pero, en fin, creo que hoxe o que nos toca é falar de investimentos nas parroquias. Como ben dixen ao principio, calquera investimento que se faga nas parroquias é ben recibido por parte da súa poboación. Creo que fomos un exemplo de goberno que priorizou directamente o investimento nas parroquias, chegando a cifras que nunca antes se chegara. E tamén dicir que o Partido Popular no ano 2025 non votou a favor das propostas que agora chegaba de presumir e de ir estendendo ese bulo, non? De que estiveron apoiando calquera proposta que se facía para as parroquias. En definitiva, dende o BNG fixemos propostas en positivo. Vamos a seguir nesa liña de traballo de escoitar activamente a veciñanza de Ribeira, defender as parroquias e, sobre todo, poñer propostas en riba da mesa que redunden na calidade de vida dos veciños e das veciñas. E, ademais, dicir que o paso do BNG polo goberno de Ribeira, remato xa, dicir que o paso do BNG polo goberno de Ribeira deixou un camiño marcado que se ve hoxe nesta proposta que se trae a pleno e que se vai aprobar, de como o que antes criticaban agora vese obrigado e correcto. Moitas grazas. Moitas gracias. Parece que inventou vostede o pós, señor Pérez. Ten a palabra, señora Barreiro. Moitas gracias, alcaldesa. Moi boas tardes a todos e a todas. Pois ben, señor Furones, tal e como lle decía o meu compañeiro, o señor Mariño, Miguel Rodríguez Bautista xa está adxudicada, foi adxudicada en xaneiro do 26. En canto ao que falaba aquí de tema das parroquias, señor Puerta, comentarlle que aquí non hai parroquias de primeira nin de segunda, aquí hai parroquias que teñen necesidades e están atendidas en este pos que marcamos todas as parroquias. Vostedes, houve un ano que no seu pos deixaron algunha parroquia sen atender, unha das máis pobladas como é Ribeira. Aquí, como sempre, falar por falar, o tema das luces teñolle que decir, que sabes o que vostede debeu vir a preocupación agora de repente, porque deixaron a licitación deserta das luces de Navidad dende setembro do ano 2025, bastante ben nos foi, porque cando nos collemos o goberno, casi en novembro, que se presentara unha empresa, pois foi todo un logro, a verdade. A mellor non era a empresa que nosotras desearíamos se fora o plego noso, pero era seu e vostede foi o que marcou a retirada que lle puse vostede hasta 1 de febreiro para retirar. Polo tanto, falar por falar, señor Puerta, falar por falar. E nada máis. Vamos ao tema que nos adica. Traemos aquí novamente este ano 2026 para a súa aprobación unha nova edición para a participación no Plan Provincial de Cooperación e Obras e Servicios de Competencia Municipal da Diputación da Coruña. Que non se poña o señor Pérez tan altivo, non se veña arriba, porque isto é unha dereito. Esa yo repetí moitas veces. Non pense que a Diputación fai aquí ven a estender a manta. Non, é un dereito que teñen os concellos de que lle axude unha administración como é a Diputación, igual que en outros casos tamén. Bueno, a través de dous plans, un deles social que xa aprobamos no seu día, anteriormente, e outro con dúas achegas, unha do 2026, que son 133.398,52, e outra do 2025, que son 672.120,36. Un total de 805.518,88. Un total de 1,3 millóns, máis o complementario, para que todo o mundo nos entenda, 500.314,96 que imos a dedicar a obras necesarias
necesarias e pertinentes. Logo dunha escoita activa, señor Pérez, que nos levamos moitos anos facendo reunións nas parroquias, non venga vostede a inventar agora que se reúne despois de que foi 2 anos alcalde, porque cando vostede estaba na oposición non estaba nin se lle esperaba. No, vostede non viña nin a un acto, non estaba en ningún sitio, agora descubreu que existen as reunións veciñais e parece que está vostede, non sei, inventando algo que xa levamos moito tempo facendo nós. A parte de desmerecer o que para min pareceme totalmente válido poñer un cuestionario para que xente opine online, ao mellor non ten a suerte de encontrarse con vostede nunha reunión desa se quere facelo online. Pareceme totalmente lícito. Entonces, esos 805.518,88 pois imos a dedicalos a gasto corrente, non? E imos explicar por qué, para que todo o mundo nos entenda, fora de todo ese ruído mediático, ese barullo que pretende facer, como sempre, os señores do BNG, marketing e publicidade, que eso sí. Eu o que lle digo é que menos instagramear e máis traballar polo pobo e ler un pouquiño máis. E ademais tamén lle vou decir que vostede fai cortinas de fume, vale, e os seus compañeiros tamén, e ademais os que o apoian a vostede do BNG, para tapar as súas propias vergoñas, porque na xestión anterior xa lle dise no seu día que trouxemos o orzamento 2025. Por favor, poden respetar o turno de palabra da señora Barreiro e manter en silencio, por favor, igual que fixemos o resto cando vostedes falaron. Vostede vai sempre de respeto e tal, resulta que non respeta a ninguén. A miña primeira, que se me perde o respeto cada vez que ten vostede ocasión. Na que xa lle dise no seu día, cando trouxemos o orzamento do 2025, que era o seu propio gasto, e que non acabábamos de chegar en outubro, o 14 de outubro, e que deixou un gasto corrente máximos históricos para esta corporación. Non foi capaz de facer o orzamento do 2025 que lle correspondía a vostede. Tivemos que facelo nós sin extremis, acabando o ano e vostede botando balóns fora, como sempre. E voulle dicir máis, deixáronos vostedes, señores do BNG, un plan económico financeiro, non se olvide, que parece que obvia, con toda esa palabrería e esa venderse nas redes sociales que teñen vostedes, pero temos un corsé financiero a través dun PEF, non se olviden. Temos que cumplir ter fortalecido a nosa estrutura de gastos para poder cumplir ca lei de estabilidade. Xa sei que a vostedes dá igual, é ca regla de gasto. Vostedes desto non saben, nin queren saber, só saben gastar, pinchos nas andainas, e deixan as arcas municipales así un longo etcétera que non me vou a poñer agora aquí a nombrar. Polo tanto, este goberno é responsable e serio e vai a cumplir con este PEF que nos deixaron. E creemos que este é o camiño que temos que seguir para non tensionar máis as arcas municipais e dar cumplimento a ese plan económico financiero. Por iso, imos a dedicar estes 805.000 euros a gasto corrente. Tamén me gustaría explicar a veciñanza que significa este gasto corrente. Non pense que é só pinchos nas andainas, para que este tranquila a xente e que nos escoita, que van a ser ben empleados. Pois ben, algo tan importante como xa dixo aquí a señora alcaldesa, limpeza viaria, atender gastos e imprevistos de subida de salarios dos funcionarios, en definitiva, redundar en pavimentación, saneamento e mellorar a calidade de vida de nosos veciños e veciñas, por poñerlle un exemplo. E vostedes, mire, son tan incoherentes que vostedes, mira, no ano 2025, xa lle enseño, hai que ler un pouquiño máis, adicaron a gasto corrente 797.053,90 e agora criticannos a nós. Bueno, é que non entendo. A verdade me parece unha total incoherencia. Xa lle digo, menos instagramear e máis ler e traballar. En relación ás obras, pois as obras son as señaladas aquí. Nos fixemos unha enquisa, facemos tamén reunións, ainda que usted teña solo conta de dúas, nos estamos sempre na calle, Estamos sempre na calle, nos reunimos ca veciñanza moi a miúdo, temos puntual conexión coa terra, que ao mellor é o que lle falta a vostede. Están aquí metidas as 9 parroquias, as 9. Olveira, como xa dixemos, pois actuar nos colexios, que nos parece moi importante. Vostede di aquí que lle lavamos a cara a Consellería de Educación, pois vostede nin lle lavou a cara a Consellería de Educación nin aumentou a súa partida, porque a partida súa en educación era a que estaba en mínimos históricos. Polo tanto, creemos, para atender a unha demanda moi necesaria que de vostede debería tela en conta ou debería ter coñecemento dela, pois vamos a cometer esa mellora no colexio.
No Camiño do Carballal en Deán, pois tamén é unha demanda dos veciños, ademais é un compromiso con eles. En Artes Pluviais, en Outeiro e Viña Nova, pois aí hai un problema de inundacións que temos que solventar canto antes. Torreiro en Corrubedo, pois tamén é un parque que está moi concurrido, tamén é unha petición veciñal de Sanquisa, tamén en reunións mantidas cos veciños tamén non la pediron. Pediñas en Lomba, en Palmeira, pois ten o resto dos servicios, só lle falta pavimentación e abastecemento, que tamén, por como se decía aquí, pois é unha calle moi concurrida por cercanía do colexio. A rede de Pluviais en Mosqueiros, en Castiñeiras, pois tamén moi importante. A Casa de Cultura de Carreira, pero vostede sabe a xente que hai ali, que visitou algunha vez a Casa de Cultura de Carreira? Penso que non. Pois falle falta, é unha necesidade acometer esa fachada, esa accesibilidade tamén, para que esa casa sea accesible, esa envolvente exterior para deixar de ter esas humidades e, por suposto, esos baños que aquelo está bastante deteriorado. En Aguiño, pois, mire, en Aguiño, aparte de meter esta calle que nos parece fundamental, que hai anos que non se tocou, eu son de Aguiño, e sei que é unha calle que tamén era das máis votadas, se non a máis votada, a segunda máis votada. Pero tamén decirlle que en Aguiño tamén temos Manuel Murguía, estamos acometendo e vamos a acometer con fondos propios Manuel Murguía, e tamén estamos facendo obras de saneamiento e pluviais en Rúa da Rabuda, co cal redunda tamén vayan aumentando en esos números que vexo que non lles cadran ben esas actuacións. En Oleiros, como non, esos camiños, pois mire, hai que atender o rural tamén, hai que atender o rural. A xente ten as casas no rural, pero tamén precisa servicios en Meix, en Lixó, na zona do Cruceiro, en Campo de Patas e en Sensides. E, ademais, é unha das máis demandadas, e houve xente que, cando vostede era alcalde, acercouse á alcaldía tamén a demandalo. Polo tanto, vostede debería ter coñecemento de todas estas obras, son necesidades que hai que atender, polo tanto, lle pedimos que voten a favor. Moitas gracias e nada máis. Señora Barreiro, bueno, pois para rematar, comentaba o señor Furones da Rúa Rodríguez Bautista, creo xa o comentou o señor Mariño, está tanto esa Rúa Rodríguez Bautista hasta o Centenario como do Centenario hacia o Samba, que é Fernández Bermúdez, esas dúas están pendientes de adxudicar. Falaba o señor Suárez Puerta, bueno, baixa a inversión en obra, non, a inversión en obra sube. Sube de 485.000 do ano pasado no POS a 500.314. Estamos falando de 15.000 euros, mentras o gasto corriente eran 8.000. Así que o porcentaxe, señor Suárez Puerta, se o fai, darálle máis ou menos igual. Do resto de cousas que dixo, bueno, tomamos nota porque hai moitas cousas que efectivamente se poden mellorar, como falaba algún tema de artes, falaba moito do tema das beirarrúas. Mire, nas últimas obras que fixeron vostedes, que propuxeron para o POS, non recordo nin na de Reiriz, nin na das Dunas, nin en outras cuantas que trouxeron as beirarrúas. Efectivamente, hai moitas obras das que se traen aquí que en vez de 121.000 para a Casa de Cultura da Carreira poderíamos meter 300 se os tuveramos. Polo tanto, todas esas melloras que se podan incluir, pois trataremos de pedir subvencións, trataremos de buscar fondos, trataremos de gastar fondos propios, como decía a señora Barreiro en esas pois posta en marcha de problemas que hai con algún saneamento ou con algunha rede de pluviais e que se están acometendo con fondos propios. A pista de Oleiros de Senxides, efectivamente, é unha pista que leva toda a vida en Zahorra, que hai ali casas que teñen acceso e que levan anos vindo aquí recentemente, como se me apuntaba, estuveron incluso pois na Secretaría do anterior alcalde solicitando ese acceso e, polo tanto, pois tamén é un bo momento para poder darlle un acceso digno ás persoas que viven no rural. Bueno, señor Pérez, na verdad, parece que vostede inventou as obras financieiramente sostibles. Parece que ninguén antes na historia da humanidade fixo saneamentos, fixo obras de abastecemento, fixo parques infantiles, porque só por poñerlle un exemplo do que estaba rememorando agora, mire,
Cousas das que presume vostede por aí adiante, que si fixo, as pistas de Samil, a rúa no Colexo en Corrubedo, mellora de pluviais na Rúa dos Pozos, saneamentos en Sirves, en Espiñeirido, saneamentos en San Pedro, en Lixó, en Palmeira, o saneamento de Lombas que xa era anterior. Todas esas obras que parece que as inventou vostede, xa as propuxo o anterior equipo de goberno do Partido Popular aquí para traer a pleno. Igual que ese plan de parques do que vostede fala unha e outra vez, que tamén, o Parque de Pedra Pateira, que se renovou, tamén foi unha proposta aquí do Partido Popular na anterior legislatura, igual que ese parque cuberto de Carreira, igual que ese parque cuberto do parque que está nas Avesadas. Tamén foron obras propostas polo Partido Popular, polo tanto, vostede non inventou a pólvora, señor Pérez, porque aquí, antes que vostede xa estuvo moita xente, hai moitos concellos que tamén fan propostas, os concellos veciños, por certo, leíase esta semana na prensa, que destinan todo o POS a gasto corrente, o que son esas obras do complementario, porque obriga xa o propio POS a dedicalas á inversión. E tamén dicirlle que nese plan de parques, pois unha das obras máis pedidas era o Parque do Centenario, e efectivamente o Parque do Centenario, pois xa este goberno se encargou de metelo na súa totalidade no orzamento municipal do ano 2025 e que se acometerá pois a maior brevidade. Fala vostede deses plans, desas décadas de mantemento. Se vostede estuvo 2 anos e medio, faltaronlle moitísimas cousas por facer, moitísimas. E mire, falaba vostede tamén que desde o 2 de decembro sabemos cal é o plazo para presentar as obras do POS e que andivemos a carreira. Mire, se nós sabemos desde o 2 de decembro que hai que presentar o POS agora, vostede, esta lista que nos presenta de investimentos para o plan de obras e servicios, presentou no 2 de febreiro. É dicir, hoxe é día 4, pois presentou vostede o día 2 de febreiro, está aquí a data, 2 de febreiro, aquí pon 2 de febreiro. Bueno, eu digo yo que pon a presentación aquí, 2 de febreiro. Ben, xaneiro de 2026, aquí pon 2 de febreiro. Ben, eu ciñome ao que pon aquí a data de presentación, que é o que teño diante, non é outra cousa. Polo tanto, lle digo que, entenderá que o marxen de maniobra, aparte de ter que tomar como referente pois algunhas das suxerencias que fai vostede, que se chama oleiros, continuidade da extensión do saneamento na parroquia, claro, eso é moi amplio. Se nos poñemos a facer todo o saneamento que falta na parroquia, pois por suerte cada vez queda menos, pero esas propostas pois na súa en unha gran parte pois son pouco concretas. Polo tanto, estamos a falar tamén de que nos propón vostede por exemplo, en Artes, as beiravías na estrada de Outeiro a Gude, cando sabe vostede que o espacio que hai ali pois require de cesión ou de expropiación, sobre todo que antes de pavimentar unha estrada como esa teríamos que resolver un problema bastante máis gordo que hai nesa zona, que é o de poder canalizar a auga cara ás Concovas, un traballo que o señor Reiriz da Parroquia de Artes pois está estudiando para empezar a canalizar pois o coste, a canalizar pois un dos tramos, porque o coste que ten eso é altísimo, e polo tanto, vostede que é tanto de servicios terá que saber que antes de pavimentar hai que arreglar un problema de aguas que é bastante grave. O que pasa que eso é o que ten presumir de que se vai ás parroquias e que se fan moitas reunións nas parroquias e, por exemplo, na de Artes, o día veciñanza vostede en 2 anos e pico apareceu agora cando xa está na oposición. Polo tanto, as leccións están moi ben cando se está na oposición, pero hai que ser tamén consecuente co que se fai durante o resto do ano. Eu pouco máis que decir que efectivamente hai obras que en vez de 80.000 poderían levar 150.000, seguro que hai obras pois de pavimentacións ou de posta en marcha de saneamentos que tamén son supernecesarias, pero creo que está suficientemente exposto cales son os criterios de equilibrio e, sobre todo, de equidade tamén para poder chegar a todas as parroquias e mellorar, sobre todo, pois, canto máis a vida da maior parte de veciños posible. Polo tanto, en esa línea na que vamos a seguir traballando, nada colaboración, nada transparencia, nada diálogo coas veciñas e cos veciños e, desde logo, nada que cando nos comprometemos con alguén, como os veciños do Carballal, que é certo que foron pois dos primeiros que viñeron aquí a reclamar que tiñan un compromiso xa co anterior goberno de que se lles puxese en marcha esa obra que, desde logo,
teñen bastantes problemas ali no Carballal, nos reunimos con eles a primeira semana e ese compromiso que se tivo a semana cos veciños do Carballal en Deán, hoxe vai a ser unha realidade, incluindo nesta lista. Polo tanto, esa vai a ser o xeito de traballar e agardo que poida contar co beneplácito de toda a Corporación Municipal. Así que, dito isto, vamos a pasar á votación do que é o Plan de Obras e Servicios do ano 2026. Votos a favor. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. E agora vamos a pasar a ratificar. Vamos a buscar aquí a orde do día. Gracias, Juan. Vamos a pasar á ratificación do decreto a aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Ribeira e Portodosón para a execución do Obradoiro de Empleo Taume 11 e a solicitude conxunta dunha axuda para o seu financiamento. Ben, como ben saben, pois o Concello de Ribeira e o Concello de Portodosón levan un montón de anos colaborando xuntos na posta en marcha destos obradoiros de empleo que veñen a través dunha orden da Xunta de Galicia, da Consellería de Emprego. Neste caso, como ben di o título, pois son xa 11 edicións do denominado Obradoiro de Emprego Taume, que neste caso pois vai a dedicarse a dúas especialidades, como son pois a de traballos de carpintería e moble e actividades auxiliares e conservación en mellora de montes. Algúnas desas accións que se van a realizar pois no programa que imos presentar para esta solicitude, pois en cuanto ao tema de carpintería, pois hai pasarelas litorales, hai mantemento de mobiliario en xeral, hai algunha intervención tamén en valados de parques infantís, hai unha solicitude que tiñamos tamén para a escola infantil, etcétera, etcétera. No referente de forestal, pois basicamente vais a dedicar a limpeza de franxas secundarias e tamén a parcelas que eminentemente son de titularidade municipal. Neste caso hai que destacar que os obradoiros van dedicados a 20 alumnos, 50% serán do Concello de Ribeira, outro 50% do Concello veciño do Portodosón, e que pois os requisitos de estudos son prácticamente pois nulos, xa que eso pois vai a permitir, non, que se poidan integrar pois máis persoas. Solicitáronse tamén a través deste acordo os incentivos para a contratación das 20 persoas participantes. Eso quer decir que unha vez rematado o obradoiro, se algunha empresa mostra interese por contratar a algún dos alumnos, pois durante esos 3 meses a xornada completa, esos 3 primeiros meses, pois o Concello a través desta axuda poderá tamén aportar unha cantidade á empresa que contrate. Esta é unha iniciativa, como dixen, que ven proporcionada da Consellería de Emprego e que busca, pois, como non, a promoción do emprego, coa que o Concello de Ribeira pois está tamén comprometida, con esa ensinanza, con esa formación en distintas especialidades que son demandadas e, polo tanto, que van a facilitar tamén a inserción laboral pois destas persoas participantes. Non sei se hai algún grupo que desexe intervir. Vale, ben, señor Furones, ten a palabra. Bueno, buenas tardes de nuevo. Por supuesto, esto creemos que es en beneficio de la ciudadanía de Ribeira, sobre todo de la ciudadanía que tiene menos facilidades para el acceso a un desenvolvimiento laboral, vistos los requisitos. Dicho esto, esperemos que al final no acaben pinchos, no vaya a ser que desequilibren el presupuesto en vez de los percebes de la comida del mayor. Muchas gracias. Buenas tardes. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor Alcaldesa. En primeiro lugar, salientar que estamos a favor de que se continue facendo este tipo de obradoiros da man de Portodosón, xa men sendo tradicional. Esta vez se propón carpintería e moble e conservación en mellora de montes. Bueno, sinalar respecto ao de conservación e mellora de montes, como acaba de decir a señora Alcaldesa, que se vai a dedicar basicamente a limpar as fraixas e a preparación antiincendios, e agora entendemos por que hubo unha baixada no orzamento neste sentido.
En segundo lugar, sinalar que estamos a favor de todo o que sea a creación de postos de traballo entre os nosos veciños ou a formación entre veciños. Hai que ter en conta que desde o ano 2008 o paro por primeira vez está por debaixo dun 10%, que se crearon máis de 605.000 empregos por parte do goberno socialista, que, por certo, foi fundado o 2 de maio de 1879. A ver cando poden dicir os membros do PBI algo así. Que a ver si empeza a medir, home, que tamén ten guasa así, o futuro seu é mellor que o noso, mal vamos, desde luego. Valorar a súa capacidade non é cousa mía, xa o fai a xente. Por último, xa digo, apoiar e impulsar como Concello, creo que como corporación, todo tipo de actividade que leve a cabo o desenvolvemento, a preparación e a mellora do mercado laboral en Ribeira. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Señora Betanzos, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Veciñanza, concelleiras, concelleiros, o feito de seguir impulsando de maneira conxunta xunto co Concello de Porto do Son un obradoiro de emprego que vai beneficiar a 10 persoas de Ribeira e outras 10 de Porto do Son é unha boa nova. É unha aposta pola formación, polo emprego e pola cooperación entre concellos, algo que desde o BNG sempre defendemos. Falamos dun obradoiro centrado na carpintería, unha especialidade que non é casualidade, senón plenamente necesaria para uns concellos nos que temos pasarelas de madeira, mobiliario público, elementos en espazos naturais e zonas costeiras que precisan mantenimento continuo, arranxos e reposicións. Contar con persoas formadas neste ámbito é unha opción intelixente, porque permite mellorar o patrimonio público e, ao mesmo tempo, crear oportunidades laborais nun campo de traballo que fai falta relevo xeneracional. Tamén é importante destacar a outra parte do obradoiro, a relacionada ca conservación e mellora de montes e espacios naturais, traballos como as rozas, o mantemento e a posta en valor de lugares como o Parque de San Roque. Outros espazos públicos son fundamentais tanto dende o punto de vista ambiental como da seguridade e do uso social deses espazos pola veciñanza. Queremos tamén poñer en valor o traballo do equipo técnico que fai posibles estes obradoiros. Son profesionais cualificados, con experiencia, que saben planificar, xestionar e executar este tipo de programas. Sen ese traballo técnico sería serio e constante, estas propostas non sarían adiante, nin terían uns resultados tan bons como teñen. Dende o BNG entendemos que este é o camiño, políticas activas de emprego ligadas ás necesidades reais do Concello, con formación útil, con retorno directo para a veciñanza e con unha xestión profesional. Por iso, valoramos positivamente esta proposta e agardamos que iniciativas deste tipo non só se manteñan, senón que se reforcen no futuro. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Betanzos. Señora Pérez, ten a palabra. Grazas. Ben, solo comentar o propio número dita, 1 e 11, xa van 11 edicións nas que xunto co Concello de Porto do Son estamos a realizar este obradoiro de emprego. Con respecto ao que comentou o señor Suárez Puerta, este obradoiro ten un tempo limitado, non nos quita de nada en tema de desbroces. O que se busca con todo isto é axudar a que fincas que pertencen ao Concello se manteñan en estado óptimo. O traballo de desbroces vai a continuar da súa forma, non se modifican partidas porque entren no emprego. O fin deste obradoiro é sempre buscar que as persoas que lles costa máis a empregabilidade pois accedan a estes obradoiros sen un requisito mínimo de estudos, que podan formarse en traballos como son a carpintería, que están un pouco en desuso en tema de formación. Con eso, sobre todo, que sean eles os propios beneficiados a nivel empregabilidade para conseguir entrar dentro do sistema laboral de novo. Buscamos tamén desta forma, como falaba anteriormente a alcaldesa, cos incentivos que se llevan a ofrecer ás empresas que poidan contratar a estas persoas que entran dentro do obradoiro e ver como traballan e conseguir que continúen. Nada máis pola miña parte,
como dixo a señora Betanzos, que esta sexa unha das edicións que continúen sendo estas edicións que se manteñan no tempo. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a todos pola súa exposición. E se lles parece, pois vamos a pasar entonces esta ratificación do convenio de colaboración entre o Concello de Ribeira e o Concello de Porto do Son para o Taume, para o Obradoiro Taume. Votos a favor? Unanimidade dos presentes, pois moitas gracias, e non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boas tardes.